Atopámonos no taller base, por así decirlo, do Obradoiro de Emprego 7. Está comigo a directora do mesmo, Mari Carmen Vidal, a que, en primeiro lugar, evidentemente, temos que saludar. Moitas gracias por recibirnos. Gracias a vos, Pepe, por vir. Bueno, en principio, aquí, por así decirlo, a sede donde as traballadoras e os traballadores que están en este momento no Obradoiro están preparando cousas, facendo cousas, e despois o traballo diversifícase e vai hacia outro lado. Sí, claro, aquí é o taller onde están sobre todo os carpinteiros, temos tamén taller a baixa carpintería, electricidade, fontanería, pero os carpinteiros traballan a maioría do tempo aquí, despois se instalan en obras. Sabes que agora estamos na Escola Unitaria de Toedo e na Escola de Santa Cristina de Bea. Toedo está moi avanzada, a ver se despois temos ocasión de ir a vela. Bueno, xa está prácticamente rematada. E Santa Cristina, bueno, está un pouco máis retrasada. Foi a última, estamos no tellado. A parte moi grande, tellado e reparacións interiores. Cantas persoas están neste momento na escola? Sí, son 26 alumnos, maioría mulleres. Son 22 mulleres e 4 homes. ¿Por qué esa mayoría? Es decir, bueno, dentro de a primeira norma que ten obviamente que estar parados, pero bueno, hai unha diferencia parece que importante entre o home e a muller en canto ao paro tamén. Sí, tamén hai diferencia, No, lógicamente. Sí, por desgracia. Hai diferencia, porque hai moita diferencia entre homens e mulleres. Sí, eu creo que non tanta, pero que tamén nos obradoiros prima as mulleres. Quero dicir, hai unhas preferencias para entrar, non? Entón as mulleres van antes que os homes. Os parados de longa duración, a xente que cobra o risga, as vítimas de violencia de xénero, esos son xentes preferentes para o obradoiro, teñen premura. Bueno, e exactamente aquí, no taller onde estamos agora, é máis carpintería, non? Sí, este é o taller de carpintería. Bueno, aquí a xente entra sin saber nada, Pepe. Isto entra en un aprendizaxe de oficio desde o inicio a final. Agora levamos 6 meses e, bueno, a verdade é que dá gusto. Xa se ve o resultado. Traballan con autonomía e ben. E ademais con outra particularidade que falábamos xa, bueno, precisamente en días anteriores, e é o tema de que a inserción laboral empeza a ser importante tamén para a xente que está no taller. Sí, bueno, o ano pasado xa se dixen que foi un 40% a mes de decembro. A ver, nós traballamos moito a inserción laboral agora na segunda fase. Ese é o obxectivo do Obradoiro de Emprego, a inserción laboral. A ver, porque coa crise hai que traballar máis duro, pero confío en que sí. Evidentemente que sí. Bueno, cumples aquilo de que están sobradamente preparadas cando rematan o Obradoiro? Sí, sí. A xente que se implica e que o colle con ganas, que neste caso son todos, ou a maioría sí. Saben o oficio plenamente. Son 1920 horas de formación e de práctica, eminentemente práctica. Entón, como podes ver, aquí neste taller fanse desde bancos, sillas, portas, estantes, armarios, mobiliario, en xeral. A maioría destas cousas son para as obras que facedes vos, pero tamén se pode facer, pois, non sei, se o Concello ou a Fundación, quer dizer, algunha institución pública, lógicamente, necesita algo, si se podía dirixir a vos e solicitárvolo. Sí o pode solicitar, pero bueno, nós en principio instalar, solo podemos instalar nas nosas obras. En carpintería temos un pouco de marxe en prácticas, se temos tempo de facer algo máis, ou se non hai que solicitarlo á Consellería, sempre coa súa autorización. Bueno, pois agradecemos que nos recibas aquí e agora, da túa man, o que queremos facer é visitar tamén as obras, se te parece. Pois sí, perfecto, encantada. Vimos a chegarnos precisamente a delegada do taller de Obradoiro que está neste momento encolando, me parece. Araceli, moi bons días. Sí, hola, bons días. Que estás facendo? Pois estamos encolando unha peza para facer unha porta, sería, pois eso, o proceso para unha porta. Bueno, e que tal está funcionando? Cal é a tua opinión sobre o Obradoiro? Home, eu creo que son necesarios porque para mulleres na carpintería e noutros ámbitos que están funcionando os obradoiros ainda estamos moi mal representadas e, bueno, creo que é importante que nos den tamén unha oportunidade de formación. Ademais, bueno, cando chegastes aquí, bueno, non sei se ti tiñas algunha experiencia, pero, bueno, sobre todo en carpintería, a maioría supoño que non. Eu non tiña experiencia, había algunha compañeira que sí, pero en xeral non tiñamos ningún tipo de experiencia nesto. Sabes que non é difícil, non? Ou si é difícil? Home, si requiere unha certa formación, pero bueno, eso temos un docente por aí. Bueno, agora falaremos tamén evidentemente co docente. Xa unha última cousa. Cando estades traballando, bueno, lógicamente nas obras nas que estades facendo e demais, cal é un pouco a idea que tendes de que vos pasa pola cabeza agora precisamente de buscar emprego, se estades empezando a movervos e demais? De momento acabamos de firmar 6 meses máis de contrato e as cousas pois pintan un pouco negras. E bueno, cada unha terá os seus objetivos, pero seguramente algún intente buscar emprego. Bueno, pues, sigue traballando. Por certo, eu te preguntei isto exactamente para que estás facendo. Pois son as portas, saberá mellor a directora, pero para colexios e rehabilitación de diferentes edificios. Para a escola dos Osos neste caso, non? Bueno, pois a seguir traballando, gracias. Gracias. Gracias a vos. Vimos agora chegarnos a un
un dos mestres, precisamente, para que nos conte un pouco tamén o que está facendo aquí e lógicamente un pouco o traballo. Estamos falando con Araceli, que estaban encolando aí. Pues unha porta de Cianos que para o Colexio de Foxo en principio parece que era, non? Ou para un dos colexios, non sei exactamente, porque igual, trátase de un traballo público. Sí, que é o que fayan aquí estas mulleres e os homes que traballan aquí? Bueno, aquí neste caso o módulo este é todo completamente de mulleres. Entonces aquí o que se fai é estamos restaurando destas escolas unitarias que estaban abandonadas e, bueno, estamos facendo un traballo social que a verdad é que cando queda rematado é unha satisfacción tanto para os alumnos como para a sociedade da Estado. O módulo de carpintería é un módulo que tradicionalmente, ao menos nesta zona, estaba moi reservado para os homes, no sentido de que eran os homes, os carpinteiros sempre foron os homes. Bueno, a muller incorpórase e ademais eu vexo que con moitísima ilusión non sei, pero desde logo, evidentemente, sí, con moitísima profesionalidade. Claro, é que estamos nun momento que a crise se afecta a todos, entonces o maior volumen de xente que hai en paro son mulleres, entonces está un pouco dedicado nese género. Bueno, pois a seguir traballando, lógicamente, é unha única cousa. Satisfeito co teu traballo como docente aquí? Home, a min gusta o que estou facendo e espero que os alumnos tamén lle guste e as obras cando teñen rematadas que sea unha satisfacción para eles. E os medios que tendes son suficientes? Sí, en principio, sí, son... Aquí é un dos talleres que está bastante ben equipado, sí, non hai Eso sempre é moi importante. Sí, non cabe duda de que sempre faltan cousas, pero, vale, o máis básico estamos ben surtidos. Bueno, pues moitísimas gracias tamén por recibirnos aquí e, por suposto, continuamos visitando a Escola Taller Obradoiro 7 de Emprego na Estrada. Aquí estas alumnas están montando un armario que imos instalar no teatro principal. Foi unha práctica solicitada a Consellería, porque, bueno, demandou uno do xente do Concello, non tiña ningún mobiliario así similar. Como vedes, é un armario grande que vai ser adaptado ao sitio, con portas correderas. Un traballo no que traballaron basicamente estas dúas persoas, máis tamén, pero elas as dúas son as que fixeron. Bueno, aquí como vedes están portas que realizamos, estas serán instaladas próximamente na Escola Unitaria de Toledo. Témolas provisionalmente aquí porque, bueno, están xa para sair. Aquí ao redor vemos máis mobiliario. En cada escola vai pues, bancos, sillas, percheiros, cadros, portas de paso, portas exteriores, espellos. As escolas quedan máis ou menos amobladas según as necesidades e tamén según o que nos piden pois as parroquias, porque sabedes que nós restauramos locales sociales que serán para o benestar de todos os vecinos. Este mobiliario que estamos aquí instalará a próxima semana na Escola Unitaria de Lagartón, donde a Asociación dos Vecinos vai montar o Museo do Labrego. Pois para ali elaboramos paneles para colocar cousas do museo, pedestales. Tamén quero informar de que o Obradoiro Emprego elaborou mobiliario para o MOME, o Museo do Moble da Madeira. Isto que vedes aquí son bancos e mesas que foi a primeira práctica que fixeron os alumnos ao empezar no Obradoiro Emprego. Son 12 bancos e 12 mesas que serán instalados nas 3 escolas unitarias, Lagartón, Santa Cristina e Toedo, unha vez rematadas.
Ben, aquí estamos na Escola Unitaria de Toedo, como vedes, coas medidas de seguridade, sempre antes de entrar na obra. Esta escola rehabilitouse no seu conxunto a fachada, fíxose cuberta nova, con fibrocemento, a tella curva do país. No interior fíxose un aseo adaptado para minusválidos, botouse soleira de formigón e solouse todo con grés. E agora están no interior rematando o acondicionamento do baño. Como vedes, a escola está prácticamente rematada, solo queda pintura interior, e aquí elas están rematando o que é o acceso para a xente discapacitada. Nos interiores están no inodoro colocando uns accesorios, e bueno, xa vedes, é un traballo gratificante ver xa prácticamente unha obra rematada. Ben, se vos parece, imos falar con unha das alumnas do módulo de albanelería para que vos conto o que está facendo e, bueno, a súa atitude ante o obradoiro e a experiencia. Mari Carmen. Hola. A ver, contanos aquí, contalle a todos os traballos o que estás facendo. Pois estou colocando o rodapié aquí na entrada. Estuve antes rexuntando a plaqueta e para rematar xa aquí a entrada, pintar e rematar con isto. Que traballo che gusta máis de todo o que levades feito? O tellado. Sí, encanta o tellado. Fixemos o de lagartóns, foi o primeiro que fixemos e foi, claro, unha experiencia nova e moi, ao principio con nervios e eso, porque non sabíamos de que iba, pero gustounos moito, fixemos xa moi ben, e despois o de Santa Cristina, que é grandísimo, tamén estamos con iso e eu penso que a maioría é o que máis nos gusta, o tellado. Sí. Pero, bueno, unha experiencia boa, non? Sí, por suposto que sí. Para recomendar. Sí, desde logo estamos moi contentos, levámonos todos moi ben, eso, é máis ver o que faz día a día, non? Que se ve que melloran as cousas, é moi gratificante. A verdade é que eu, aparte, quero agradecer a estes alumnos que se están implicando e traballando moito. Ben, estamos aquí con José, o experto docente en electricidade, fontanería, solar térmica. Contanos un pouco, José, a experiencia, como aprenden esos alumnos, como facemos que aprendan. Esos alumnos hacemos que aprendan primero dándole un poco de teoría y a continuación trayéndolos aquí a la obra para que experimenten y pongan en práctica todo lo que ellos han aprendido en aula y supervisarlos un poco los primeros días, aunque ya son capaces de hacer sus tareas por ellos mismos. Y esperemos que al final del curso del obradoiro sean capaces de hacer tanto la electricidad como la fontanería en cualquier vivienda en las cuales se les presente la oportunidad de hacerlo y puedan ser autónomos o trabajar en una empresa como personal cualificado. Sí, mira, José, eu imoslle contar a xente, porque a xente hai xente que ve que estes oficios son máis para homes que para mulleres, pero nós queremos que desde aquí se sepa que as mulleres traballamos tanto ou máis que os homes. Bueno, si hay alguna duda al respecto, pueden venir a visitarnos cuando quieran y puede ver que hay mujeres que incluso superan a los hombres. Estamos aquí na Escola Santa Cristina de Bea, como vedes está máis en obras aínda, empezamos non fai moito, agora mesmo están rehabilitando a cuberta. A cuberta, como o tempo non era moi seguro, fomosla facendo aos poucos, xa que hai unha persoa que vive abaixo. Igual que nas outras, de fibrocemento, tella curva do país. Tamén, van a levar a cabo traballos de rehabilitación de fachada, pintura, e no interior están os instaladores facendo a cometida de auga, facendo a instalación eléctrica e de fontanería para acondicionamento de 2 aseos.
para minusválidos. Os carpinteiros virán traer despois parte dos mobles que vistes ali no taller e instalarános tamén aquí. Ben, estamos aquí con José, que é o experto docente en albanilería. Contalle a xente, José, como traballamos aquí, como lle ensiñas aos alumnos a que aprendan a hacer albanéis? Bueno, pois aquí con moito traballo. Temos unha parte teórica e temos tamén unha parte práctica, unha máis que velo. A parte teórica dámola nas instalacións do obradoiro e a parte práctica facémola en obra. Estamos facendo ahora mesmo 3 escolas e, bueno, creo que a xente despois de 6 meses pois o aprendizaxe vai no levando, creo que moi adecuadamente. Están progresando ben e, bueno, confiamos en que siga a cousa así. A valoración nosa é positiva? Evidentemente, o traballo está aí para velo, non hai nada que decir. Xente que nunca traballou nesto, pois estáse adaptando moi ben. E, bueno, os resultados son, en principio, os que se buscan. Sí, claro que sí. Recordas cando empezamos o obradoiro, que ti que ves de empresa privada, de traballar duramente, tiñas así como un pouco de medo a todas as mulleres? Sí, bueno, eu, francamente, tiñalle un pouco de respeto ao tema, porque, bueno, digamos que non é o que eu estaba habituado a facer, pero, bueno, sigo dicindo, é moi positivo. Me tocou unha xente boa, un grupo moi comprometido, unha xente que para eles o esencial pois é o traballo. Bueno, non teño moito máis que decir ao respecto, simplemente que sí, a proba está na obra. Sí, que aquí somos todos un equipo implicado. A proba está na obra. Bueno, Carbia, que estás facendo? A ver, vamos a ensinar a xente que traballamos aquí. Pois estamos facendo un tellado. Primeiro poñemos a uralita para despois poñer a tella do país. Así o que nos manda, non? Hoxe tocoulle tellado, outro día outras cousas, o que sea. Gústache? Estás contento con o Pois, obradoiro? sí, moito. Ao principio parecíame imposible, pero agora cada vez imos dándonos conta como se fan as cousas mellor. Eu síntome ben, estou a gusto. Conta como foi que viñeches parar aquí como alumno do obradoiro. Por nada, eu casi toda a miña vida en Suiza. Despois estuve aquí no paro, non tiña traballo. Eu sin traballar non me sinto ben. E foi o único que, bueno, foi para min foi unha oportunidade de poderme emplear, porque no outro lado non dei encontrado. Emplearte e aprender un oficio. Entón estou aprendendo moitísimas cousas que me parecía que era imposible con 50 e pico de anos, pero que, ben. E a gusto? Sí, no, eu estou moi contento. Te recomendamos, yo. Sí, a quen para sea. Futuros. Sí, moitísimo. Rocío, ti eres alumna da especialidade de electricidade. Que tal? Estás contenta? No obradoiro? Moi contenta. Sí. Sí, moi contenta. Mira, contalle un pouco como foi o curso que puxamos en marcha hoxe de sensibilización medioambiental, de sensibilización e igualdade de xénero, perdón.
Bueno, parece moi interesante, aparte de que, bueno, tratamos dos problemas que teñen as mulleres hoxe en día no plano laboral, que todavía non está equiparado o home ca muller. Entonces, bueno, falarnos do teito de cristal, que moitas mulleres se quedan, non alcanzan a meta que desexan por criar os fillos, cuidar os pais, bueno, entón falamos un pouco deso, e que, bueno, que moitas mulleres un pouco frustradas porque non alcanzan a meta soñada, que son grandes empresarias, pero non se quedan como estancadas. Entón, como para que eso non ocurra, non? Sí. Creo que está... Mira, Rocío, e aparte vamos contar a xente o que facemos, aparte de que tedes 1920 horas de aprendizaxe no oficio, no teu caso de electricidade, fontanería térmica, temos outra formación complementaria, que xa tedes casi toda feita. Contalles un pouco. Pois, bueno, tuvemos uns cursillos de informática, tuvemos os de riscos laborais, que, bueno, para o futuro nos fa falta. Tuvemos os de orientación laboral, que tamén é moi interesante, porque sí. Bueno, tamén tuvemos o de, bueno, para sensibilización, medioambiental, e aparte tuvemos para mulleres, para, bueno, as que queramos no futuro, ou que queiran montar o seu propio negocio. Sí, o de autoemprego, que me parece moi interesante tamén. Moi ben, moitas gracias, Rocío. Pois nada, Só quero puntualizar que hai alumnos tamén que non teñen o graduado, non é o caso de Rocío, pero que están accedendo a través do graduado a facer clases para poder obter ese título. Estamos aquí na Escola Unitaria de Lagartóns. Esta foi a primeira actuación levada a cabo polos alumnos do Obradoiro Emprego hasta das 7. Como vedes, xa está prácticamente rematada. Esta era unha antiga escola que estaba en moi mal estado, na que tivemos que poñer as ventás, portas, reparar moito a fachada, fíxose a reparación do tellado, como en todas, solouse, alicatouse, dotouse con un aseo de minusválidos. Aquí xa podedes ver o mobiliario, parte do mobiliario feito polo Obradoiro Emprego que está instalado, e nada, queda pendente de pas semanas que ven, se o tempo nos axuda, vir a pintar interior e exterior.